Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es lunes 20 de abril y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Renfe suspende 9 servicios ferroviarios en Galicia por falta de maquinistas. Por otra parte, la Diputación de Ourense distribuye 681.000 euros entre 10 concellos y el programa Esquío. Y además, el Caraulet acaba con un balance positivo tras vender 135 coches. Comenzamos. La ausencia de maquinistas ha obligado a Renfe a suspender 9 servicios ferroviarios en Galicia. La situación ha afectado especialmente a los viajeros del eje atlántico, Vigo, Santiago a Coruña, sobre todo durante las primeras horas de la mañana. La falta de personal en Renfe ha obligado a activar el transporte alternativo por carretera, afectando al eje atlántico en horas punta. Renfe se ha visto obligada a suprimir 9 servicios ferroviarios de media distancia en Galicia, previstos para hoy lunes 20 de abril, debido a la ausencia simultánea de 4 maquinistas con base en Vigo, lo que ha impedido cubrir los turnos programados. La falta de disponibilidad de estos trabajadores, unida a la ausencia de aviso previo, ha dejado sin atender varios servicios, a pesar de los intentos de la compañía por reubicar personal para mantenerla operativa. Ante esta situación y con el objetivo de garantizar la movilidad de los viajeros, Renfe ha activado un plan alternativo de transporte por carretera, reforzando la atención en estaciones para minimizar el impacto. Esta situación ha afectado especialmente a los viajeros del eje atlántico, Vigo, Santiago a Coruña, sobre todo durante las primeras horas de la mañana. A Deputación moviliza 681.000 euros en axudas a concellos e programas de deporte base, como é o caso de Esquío. A Deputación de Ourense aprobou na Xunta de Goberno celebrada hoxe un conxunto de acordos que mobilizan 681.000 euros. Destinados principalmente ao reforzo da cooperación cos concellos e o impulso de programas de deporte base e igualdade de oportunidades. No ámbito deportivo aprobou unha achega de 102.000 euros para o programa Esquío 2026, mantendo o esforzo económico tras o incremento realizado nas pasadas edicións. Maside, dentro dun apartado que tamén logo me referirei na modificación de apoio a infraestructuras deportivas, neste campo a campos de fútbol, neste caso a campos de fútbol, pois temos un investimento global de 250.000 euros na renovación do céspede e mellora do alumeado do campo de Maside, que, quero aclarar, xa está executada, xa estaba aprobada, pero había algún problema de axuste administrativo que se resolve, felizmente, e se dota desta cantidade que era comprometida para levar a cabo unha actuación que xa está en funcionamento, non? Simplemente, indicar que non é un incremento de gastos, senón poñer orden administrativa en algunha discrepancia que había aí. Logo, en outros axudas a concellos, temos o Concello de Avión, 60.000 euros para a renovación do alumeado público e tecnoloxías TICs, Boborás, a Bola, tamén 60.000 euros para espacios de apertura de viarios, Castro Caldelas, 40.000 euros para pavimentación, Maceda, 25.000 euros para iluminación, San Xoán de Río, 48.000 euros para a mellora de firmes, a Veiga, 50.000 euros para saneamentos e infraestructuras, e Vilar de Barrio, 37.000 euros para viarios municipais. O presidente tamén fixo unha valoración do plan Cooperou e falou da modificación de crédito que será levada ao seguinte pleno. Cando aprobamos os orzamentos, falamos do Cooperou, cando aprobamos no ano 23, empezamos con 17, con 18 millóns, e este ano foron con 19. Recordan que este ano, ademais, se pediu, neste caso, por parte da oposición, un incremento sempre do Cooperou que se traduciu nun acordo, nun compromiso por parte do equipo de goberno de incorporar 2 millóns máis do que suman nesta modificación. Esta modificación incorpora eses 2 millóns de euros, por suposto, pero chega a 12,8 millóns de euros directamente para os concellos, é dicir, que este ano solamente entre os 19 millóns de euros que figuraron no Cooperou nos orzamentos e estes 12,8 millóns, xa non vou poñer 1 millón de euros da mancomunidades, que tamén se benefician directamente os concellos, que serían 13,8, pero cos 12 millóns de euros con tal, estamos nun total de prácticamente 32 millóns de euros,
moi por encima do que se pedía. O oitavo Car Outlet pecha con 135 coches vendidos e máis de 3.500 visitas. Organizado por Expourense e Acauto, contou coa participación de 20 concesionarios que representaban a 28 marcas. Expourense pechou as portas da oitava edición do Car Outlet Ourense con 135 coches vendidos e tendo recibido máis de 3.500 visitas en 3 días, datos que superan as cifras da edición anterior, cando se venderon 113 coches e se recibiron 3.000 visitas. Este salón, organizado entre Expourense e a Asociación de Concesionarios Oficiais de Automóviles de Ourense, Acauto, coa colaboración da Deputación, está xa consolidado como unha cita agardada por expositores e visitantes. Esta oitava edición contou coa participación de 20 concesionarios oficiais que representaban a 28 marcas e que ofrecían máis de 400 opcións de todos os modelos, gamas e motorizacións. Estes datos indican a clara intención de compra dos visitantes que, segundo indican os expositores, teñen claro o que buscan e saben o prezo de mercado do coche que queren. A cifra de ventas pechadas no salón haberá que engadir as que se pechen durante os próximos días por parte dos indecisos durante a súa visita e tamén as xurdidas de contactos realizados durante a feira. Ademais das vendas pechadas nestes 3 días, a cita serve tamén de toma de contacto para unha transacción a curto prazo. O proceso de compra dun vehículo supón un importante desembolso para as familias que visitan o salón, miran, van para casa a pensar e aos poucos días acoden ao concesionario a pechar a compra ou para coñecer máis detalles e probar o coche. Esta foi a primeira das 3 citas que Expourense organiza con Acauto. Como é habitual, no mes de outubro celebrarase tamén o Salón do Automóbil Novo e o Salón do Automóbil de Ocasión. Ambas as dúas citas celebrarán a súa edición número 17. Polo que respecta á actividade de Expourense, a seguinte cita feiral será xa a 13ª edición de Funergal, Feira Internacional de Produtos Funerarios, a primeira das citas de carácter internacional que organiza o recinto neste 2026. Funergal será a única cita internacional deste ano que ofrece negocio para os profesionais do sector funerario. Abren a venda os trens turísticos das rutas dos Faros, Monterrei, Ribeira Sacra e Ribeiro Rías Baixas. Trátase dunha das propostas máis exitosas na programación turística en Galicia. Xa están á venda os billetes para os trens da ruta dos Faros, de Monterrei, Ribeira Sacra, Sil e Miño e o Ribeiro Rías Baixas. Estes itinerarios forman parte do programa de trens turísticos de Galicia, iniciativa posta en marcha por Turismo de Galicia en colaboración con Renfe e o Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, o INORDE. A ruta de Monterrei inclúe percorrido guiado polo Castelo de Monterrei, visita a adega Terras do Gargalo e o ecospazo do Rexo, ambos con degustación e paradas en Verín, Allariz e outros destinos culturais. Con saída desde Ourense ofrécese a posibilidade de achegarse á localidade en tren desde Vigo ou Santiago. A reserva dos billetes pódese facer a través da web de Renfe. No caso dos billetes para as rutas da Ribeira Sacra, Sil e Miño están á venda para as saídas dos 6, 13 e 27 de xuño e 11 de xullo e no Ribeiro Rías Baixas para a viaxe que terá lugar o 18 de xullo. Nos vindeiros días, ademais, Renfe porá á venda billetes noutras rutas, con saídas desde Ourense, como é o caso da ruta de Valdeorras. De momento, poderase adquirir os itinerarios programados ata 1 de agosto, posto que está previsto un cambio nos trens cos que se fai achegamento. Tras confirmarse estas modificacións, sairán á venda o resto de percorridos. Os trens turísticos de Galicia constitúen unha das propostas máis exitosas na programación turística. A tempada 2026 iniciouse, como é habitual, coa ruta da Camelia en Flor. En total, para 2026, ofertaránse un total de 2.530 prazas, repartidas en 13 rutas e 33 saídas.
En 2025 a programación de trens turísticos cubriu máis dun 92% de ocupación, con varias rutas rozando o cheo. A iniciativa, que se celebra desde o ano 2013, preséntase como unha proposta única na que potenciar a sustentabilidade, a desestacionalización do destino e a redistribución territorial da oferta, en liña coa Estrategia Turismo 2030 da Xunta de Galicia. Belén Rubio inicia en Ourense a campaña electoral apostando por unha maior autonomía e investimento para o campus. Este luns iniciouse oficialmente a campaña electoral das eleccións á reitoría da Universidade de Vigo. A cada unha das 3 candidaturas presentadas escolleu un campus diferente para o seu arranque. Así, o campus de Ourense acolleu os actos de H2040 con Belén Rubio á súa cabeza. Comezou presentando o seu equipo completo, destacando de xeito especial as 2 persoas que forman parte del, que proceden do campus de Ourense, como son Francisco Javier Rodríguez, catedrático de Botánica e actual vicerreitor do campus, que aspira a renovar neste cargo, e Alma Gómez, profesora da Escola Superior de Enxeñería Informática, que é a proposta para liderar a vicerreitoría de Extensión Universitaria. A candidata expuxo o público presente nos diferentes actos en Ourense unha panorámica da súa proposta, articulada en 20 liñas programáticas, desenvolvida en 40 compromisos concretos en a que se aposta por seguir sendo a Universidade das Persoas. Entre as súas prioridades, en caso de sair elixida, situou mellorar as condicións laborais do persoal docente e investigador e do persoal técnico de xestión e de administración e servizos. Facer unha remuda xeracional planificada, facilitar a carreira académica e profesional, reducir a burocracia e mellorar o recoñecemento de méritos. En apartados como a docencia e estudantado, Belén Rubio destacou temas como a actualización da oferta académica de grau e mestrado, o mantemento das microcredenciais e potenciar as dobres titulacións e titulacións conxuntas internacionais, a empregabilidade e o aloxamento. Noutros apartados, como investigación e transferencia, propuxo máis apoio con iniciativas como a simplificación de procedementos de xestión de investigación coa creación dunha xanela única de xustificación, máis persoal técnico especializado en proxectos ou o desenvolvemento de microproxectos competitivos. Ao longo da súa intervención tamén adiantou medidas como retirar paulatinamente o uso do programa Sigma. A Biblioteca Pública de Ourense ven de inaugurar a exposición A frase que me libera, creada polo alumnado do Centro Educativo de Adultos do Centro Penitenciario de Pereiro de Aguiar. A frase que me libera reúne unha serie de paneis elaborados coa técnica do marmoreado arredor de 6 emocións básicas nos que se combinan cor, forma e reflexión persoal. O proxecto forma parte do Plan Proxecta de Dinamización Lingüística e emprega o galego como ferramenta de expresión e creación. Nel participaron os alumnos e alumnas do Centro Educativo de Adultos do Centro Penitenciario de Pereiro de Aguiar. Durante o proceso, o alumnado procedente de Galicia, pero tamén doutras comunidades e mesmo doutros países, empregou o galego como vía para conectar coa propia identidade ou para descubrir unha nova lingua desde a que expresar emocións e experiencias de xeito significativo. A iniciativa integra ademais educación emocional e inclusión, favorecendo a reflexión persoal e a reconstrucción da identidade a través da arte e da palabra. Amigas das Cegoñas denuncia ante la Xunta y Seprona el uso de dispositivos letales para las aves en grúas de Ourense. La Asociación Amigas das Cegoñas ha formalizado una denuncia administrativa ante la Consellería de Medio Rural e Cambio Climático y el Seprona de Ourense por graves infracciones contra la fauna silvestre protegida.
La entidad alerta sobre la proliferación de métodos no autorizados y peligrosos en grúas de construcción que amenazan la integridad de la cigüeña blanca, especie en régimen de protección especial. La denuncia detalla 2 puntos críticos en el municipio de Ourense, donde se está vulnerando la normativa vigente. En el barrio de Aponte se ha constatado la perturbación deliberada del ciclo biológico de las aves mediante el recubrimiento de contrapesos con lonas y la retirada sistemática de materiales de nidificación en plena época de reproducción. Y en la avenida de Zamora por instalación de dispositivos disuasorios consistentes en hierros punzantes en una grúa de obra. Estos elementos representan un riesgo extremo de muerte por empalamiento para la fauna silvestre. Desde la asociación denuncian que existe una profunda desinformación o una negligencia deliberada por parte de las empresas responsables que optan por soluciones artesanales e ilegales en lugar de asesorarse con expertos en gestión de fauna. La instalación de elementos cortantes o punzantes no solo es una muestra de falta de ética ambiental, sino que demuestra un desconocimiento total de la legalidad vigente, que prohíbe taxativamente cualquier método que cause sufrimiento o muerte a especies protegidas. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.